Señor presidente, supoño coñece un grande constitucionalista, Balcer, que defende que todo é lexítimo, todo vale, vulnerar os dereitos fundamentais, arrasar dende a política, converter a política mesmo nun espectáculo, como vostede fai, sostido nunha maioría absoluta. E isto, señor Feijóo, é o que vostede representa. Pero o que o espectáculo que vostede acaba de facer aquí, aí fora, ninguén yo cree, señor Feijóo, ninguén yo cree. Eu vou empezar, efectivamente, citando un grande e solemne discurso que vostede emitiu o día 5 de setembro de 2006 nesta Cámara, cando gobernaba Emilio Pérez Touriño. Vostede dicía solemnemente: señor Touriño, unha vez controlado o lume, é a hora de falar de política. Efectivamente, señor Feijóo, é a hora de falar de política. Agora, cando vostede nos di que quere despolitizarlo todo. Agora, cando vostede nos di que é nos momentos difíciles, nas catástrofes, como a de Angrois, como a dos lumes do noso país, cando se demostra a eficacia dun goberno. E vostede, señor Feijóo, está errado. Nos momentos de catástrofe, o que se demostra é a eficacia dos servicios públicos, da calidade dos profesionais que prestan eses servicios públicos. E vostede di agora que quere despolitizar a súa xestión. E non yo vamos a tolerar, señor Feijóo. Mire, é política ter a política forestal que vostede ten. Ningúa, ninguna. É política, señor Feijóo, privatizar os servicios de emerxencias. É política, señor Feijóo, ter reducido a mitade dos brigadistas do noso país. É política, señor Feijóo, ter un entramado empresarial de tal calibre que non seríamos nin capaces de decir aquí todas as empresas: Inaer, Nantenia, Trasa, Seaga, Brif, suma e sigue. É política non ter un mando único de coordinación, señor Feijóo. É política o desastre forestal que vostede ten, e é política e un problema estructural a súa ineficiencia do Partido Popular, 27 anos no goberno, de abandono do noso monte. Señor Feijóo, por que, detentando Galicia o 7,7% da masa forestal do Estado, por que Galicia ten o 45% do lumes do conxunto do Estado? Non me diga que é unha responsabilidade individual. Por que? Mentira. Mentira, como di a Fiscalía Superior do Tribunal de Justiza de Galicia, e ademais é unha burla á cidadanía. Señor Feijóo, por que, dende que vostede privatizou os servicios de emerxencia, se triplicaron os lumes? É un dato seu, non é noso. Por que, señor Feijóo? Por que hai un negocio do lume, señor Feijóo? Quere explicarlo, señor Feijóo? Pode dicirnos si vai a cambiar a lei de montes, se vai a consensuar a los actores, vai a cambiar a lei de emerxencias, vai a cambiar a política forestal, vai a facer algo aparte de negocio, señor Feijóo?